Os veciños de Mesoiro teñen un problema cun ocupa que acumula lixo. Entrou hai un mes nunha casa baleira e dende aquela xunta enseres, desperdicios e todo tipo de residuos. O modus operandi é todos os días o mesmo. Fai unha rolda polos colectores da contorna, purga un bocacho neles e colle de todo. Despois leva o botín para a casa deixando imaxes como estas, cousas tiradas por dentro e fora da propiedade, o que provoca mal cheiro e atrae a ratas. Os veciños quéixanse da situación e din que está a empeorar a convivencia. Javier, o presidente da asociación veciñal, atopou o seu coche raiado por todos lados cando o ocupa soubo que estaba intentando botalo da vivenda. A casa é dos fillos do zapateiro da zona, xa finado. Non se fan cargo dela, o que lles dificulta a xestión. Poderán solventar o problema ou seguirá agravándose a convivencia? Pois estamos en directo nese barrio, saben ese lixo, non? O estado onde se atopa esa casa, onde está este home acumulando esa basura. Este home, Belén, que creo que vos acaba de amenazar, non? O equipo do termómetro. Que tal, Rocío? Moi boas. Pois aí está de lo vendo. Efectivamente, estamos xusto en fronte da súa casa, bueno, da súa casa, da casa que ten ocupada. Aí no garaxe pois ten todos eses enseres, moito lixo, mobles, bueno, un pouco de todo está de lo vendo. Aquí estamos con moitos veciños que están xa cansos desta situación. De feito, teño aquí o meu carón a Javier, que é o presidente da Asociación de Veciños. Javier, bo día. Contame un pouquiño. Parece ser que efectivamente Rocío anda cun coitelo de grandes dimensións por aquí amedrentando a xente. Bueno, pois este se ocupa, é un tío moi conflitivo, que temos moitos problemas con el, porque se dedica a vaciar os contenedores e a traer toda a porquería que recolle dos contenedores pa casa que ten ocupada, que é unha casa que está caendo o tellao. Co gran peligro de que haiga ratas, haiga de toda a bichería. Está formando, é moi violento. Se enfrenta a xente, a min me rayou todo o coche por enfrentarme a él, e non podemos con el. Cada dúas por tres está a policía, tanto os dous cuervos, tanto o 092 como o 091, témolo denunciado, temos pruebas del suficientes para que alguén tome medidas e o bote daqui do lado da carón das casas. Gracias, Javier. Vamos seguir por aquí falando tamén con máis veciños, porque aquí, Rosa, ti contábasme que a ti que se che enfrentou varias veces. Moi perigoso. Es muy peligroso, una persona conflictiva, muy peligrosa. Yo le hago frente porque la tiene tomada con mi padre. Nos viene a insultar a mi padre. Lo cogí dos veces rayándole todo el coche a mi padre. Yo bajé y le dije: "¿Qué estás haciendo?". Encima me quitó el cuchillo y me dice que él no estaba rayando el coche, que él se lo estaba enseñando a su compañera, que venía con otra chica. Mentira, lo he visto yo. Y yo me enfrento a él, me da igual, cualquier día le voy a levantar la mano. Por favor, quítalo de aquí porque esto va a haber un conflictivo. Yo no consiento más que apedree a mi padre, insulte a los vecinos. Esto es un sin vivir con él, está llenando. A ver, yo fui ocupa, yo no tengo nada contra los ocupas, que yo también he vivido en la calle, pero esto no se puede consentir. Es una persona que es agresiva, está ensuciando todo esto, nos está poniendo esto hecho un vertedero. Moitísimas gracias. Por aquí tamén máis veciños, víamos por aquí a esta veciña que a vostede tamén se lle enfrontou, cruzouse con ele, que foi o que lle dixo? Sí, lamentablemente ayer cuando cruzaba para acá para ir a la parada del bus, me dijo de enfrente que la policía le importaba un huevo, que llamara todo lo que quisiera y me hacía señas. Yo evidentemente fui para la parada del bus, no hice ninguna respuesta porque no quiero problemas. Moitas gracias. Xa para rematar, vostede viuno andando nos cables da luz. Sí, antonte, vino pelellando nos cables da luz. Eu non son electricista, non vin o que estaba facendo, pero efectivamente andaba nos cables da luz. Pois moitísimas gracias, xa oides, compañeiros, os veciños de aquí de Mesoiro están moi cansos deste ocupa que vive aquí nesta casa ás nosas costas.